Supoño que as góndolas usarán algo desto, non? A máis que sí, xa me gustaría. Pero somos unha potencia en piragüismo e remo. Por qué? Viñémolo analizando, non? Eu explicábamolo, eu creo que é porque somos xentes do mar, e as xentes do mar veña a remar, veña a remar, veña a remar e veñen os fillos, non? Probablemente sexa por eso, aínda que non é seguro, porque a xente do interior tamén sacha e tamén tiñan familias numerosas. Cal pode ser a razón de que sexamos unha potencia? Porque é un deporte que non ten grandes soldos, non digamos o remo, fichas millonarias, portadas de revista, cumpleanos con Nuria Bermúdez, non é certo. De eso non temos. É callos nas mans. Aí está, ben falado. Daquela ganábanse 2 reales. É callos nas mans, é callos no cu, dispensando. Nenas, non fagades remo en tanga. Que non queda ben. Por que será? Por que se está perdendo a afición polo remo? Eu teño unha opinión, que é por culpa do vermú. É polo vermú. Porque antes como era a cousa? Ás 12 da mañán, levando o lombo a traíña, deitala no mar, co frío que ten que estar o mar, e hoxe en día imaginarvos os rapaces novos que veñen cunha resaca do 15, non? Métense no mar, ven aquela traíña, o frío que vai, e dispensando un tipo que non ten nin media hostia que lle vai dicir rémame cajo en tal, rémame cajo en tal, rémame cajo... Ao final, que? Pa botar a pota. E do outro lado, que ves? Café bar rouco. Vermú a €1,50. Se é con cinzano e tapa de callos a €1,20, non? Total, pa que? Pa botar a pota. Non hai color. Cal é a razón de que sexamos tan bons? Se cadra a música tradicional, non? Había aquela cantiga, se cadra un pouco gay, que dicía 4 vellos marineros todos metidos nel bote, non? Non o sei. E tamén dicía boga, boga, mariñeiro, imos para Viveiro, xa se ve San Roque, que hoxe en realidad diría boga, boga, mariñeiro, imos para Viveiro, xa se ven os adosados que está facendo Florentino Pérez ali en riba xusto de San Roque, non? Eu, de todos modos, teño unha historia de piragüistas, unha porno gay que hai que estar no mercado. Teño varias, teño unha porno heterosexual que é de pandereteiras, xa falaremos un día, unhas pandereteiras que eu chamo pandereteiras en celo, ela sin nada por baixo cantando la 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 la, pero bueno, hoxe quería centrarme nesta porno gay entre piragüistas que eu creo que se vendería moi ben. Leva o título de Rómulo e o seu remo, non? E situámolo en Lugo, que é territorio de piragüistas, e supoñamos a David Cal, ou aunque se lle pareza que poida ser Rómulo, o protagonista, estuda ali veterinaria, ten moza. Aparece un mociño de Catoira, José Ramiro, que xa ven de entrear ali co Club Las Torres, non? Un tipo que vai ben. É que lle gustan os mozos. Vai atrás dos que están adestrando ali, métese no vestuario, hai lío, isto saltámolo, non? Déitanse unha noite. O noso protagonista Rómulo acorda aquela mañán cun sabor raro na boca, que el non coñece, non? Pero tamén cunhas gañas de adestrar bárbaras, non? Vai correndo a adestrar, empeza a gañar campeonatos, non dá control antidoping, porque todo é natural. Acaban os dous liados e Rómulo nas Olimpiadas. E xa ao final é moi bonito porque ten actualidade, ten doping, ten deporte, ten de todo. Imaginarvos ao noso David Cal nas Olimpiadas, con aquel doping natural que leva do mozo. O outro, no outro lado, que se prepara para a festa vikinga, que so en Catoira é sagrado, non? Imaginarvos ao noso José Ramiro vestíndose a primeira hora para sair de vikingo no barco, o outro a primeira hora disposto a remar polo título olímpico, os dous contemplándose. E que sucede? Que o olímpico dá positivo, e José Ramiro sabe que non é del, porque se era del non daba positivo, e aí entra un momento a decepción, o casco, os cornos, o amor. E é que a min as porno saenme románticas. Que queredes? A próxima semana intentarei contar unha como é debido. De momento, e polo de hoxe, nunca máis. Grazas pola vosa atención. Foi un placer tervos hoxe aquí. Grazas, campións, por acompañarnos esta noite. Moitísimas grazas.